Eixo Atlántico do Noroeste Peninsular. 3 décadas a unir o norte de Portugal e a Galiza. Fundado en 1992, o Eixo Atlántico asúmese como unha das máis sólidas alianzas transfronteirizas de Europa. Aliando 38 cidades do norte de Portugal e de Galiza, esta entidade pioneira naceu da urxencia de dar resposta a desafíos comuns, compartidos por territorios con lazos históricos, culturais e sociais profundos. Mais que unha alianza, o Eixo Atlántico é símbolo do potencial da unión entre povos veciños. No corazón do noroeste peninsular, continúa a escribir unha historia de progreso conxunto á beira do Atlántico, onde o pasado común inspira e deseña un futuro compartido. Coa presidencia do Eixo Atlántico en 2025, a cidade de Viana do Castelo asume o pulsar da alianza, nun liderado que celebra a cooperación transfronteiriza entre Portugal e Galiza e a alma profunda de dúas rexións que comparten raíces, historias e ambicións na marxe do Atlántico. Na calidade de gardiá da cultura do Eixo Atlántico, Viana do Castelo promove unha vibrante axenda de eventos que ensalzan o rico patrimonio luso-galaico, atraendo visitantes de toda Europa para descubrir a beleza singular desta ligazón entre irmáns de fronteira. O seu liderado estratéxico marca así o inicio dun ciclo de cooperación reforzada, deseñando e concretizando novos proxectos de desenvolvemento rexional distintos e visionarios. Entre os máis simbólicos, a creación do Centro de Interpretación da Historia do Eixo Atlántico, un espazo museolóxico innovador, onde a memoria da cooperación entre o norte de Portugal e Galiza será contada con rigor e emoción, honrando o pasado e inspirando o futuro. Este centro nacerá dun xesto nobre de valorización patrimonial, coa rehabilitación do antigo edificio situado na histórica Avenida Conde Carreira, respectando o trazado orixinal e os detalles arquitectónicos que contan a historia da cidade e onde o proxecto dará nova vida a un espazo adormecido, transformando nun verdadeiro faro da identidade cultural atlántica. O novo centro de interpretación valora o noso patrimonio e imponse como epicentro urbano e cultural, transformando un edificio histórico nun espazo dinámico para as futuras xeracións. Rehabilitado con profundo tributo á súa forma orixinal e pola alma que o tempo lle conferiu, o edificio érguese agora como testemuño vivo da unión entre pasado e futuro. Respectando a súa morfoloxía e integridade volumétrica, a intervención valoriza a súa esencia arquitectónica e confírelle unha nova funcionalidade planificada con clareza, accesibilidade e flexibilidade para responder ás exixencias dun espazo cultural contemporáneo. Integrado paisaxísticamente a partir do seu logradouro, transfórmase nun espazo dinamizador de vida comunitaria, onde cultura, lecer e conciencia ambiental se entrelazan, creando un refuxo inspirador ao servizo da memoria colectiva. O edificio será coidadosamente transformado para acoller un centro expositivo e interpretativo dedicado á cultura compartida da Eurorrexión Galiza, norte de Portugal. A partir da recepción ao visitante, o percorrido iníciase co traxecto histórico interactivo, narrador da evolución da identidade común, pasando pola sala de comunicación do Eixo Atlántico, que presenta a misión, os obxectivos estratéxicos da cooperación transfronteiriza e as accións a desenvolver. Séguense espazos dedicados a exposicións temporais, itinerantes e permanentes, que permiten unha lectura viva e continua do patrimonio material e inmaterial da rexión, seguidos dunha sala digital inmersiva que instiga a participación activa a través de tecnoloxías innovadoras. O programa funcional integra aínda áreas de apoio técnico e servizos administrativos, garantindo pleno funcionamento e acollemento cualificado. Estendéndose para alén dos límites estruturais erixidos, o logradouro asúmese como unha extensión sensible e dinámica da programación cultural, valorizando a relación entre a arquitectura, natureza e a expresión artística. Integrando un xardín pedagóxico con especies autóctonas do noroeste peninsular, un convite á contemplación e á educación ambiental. Comprende aínda unha zona cultural polivalente,
apta para a realización de espectáculos, performances, obradoiros creativos, danzas tradicionais e teatro de rúa, así como eventos gastronómicos que celebran os sabores xenuínos do norte de Portugal e da Galiza. O Logradouro poderá aínda acoller instalacións artísticas de grande impacto visual, evocativas da identidade transfronteiriza, ou funcionar simplemente como área de descanso equipada con acceso digital a mapas, roteiros culturais e sendeiros turísticos da Eurorrexión, un convite ao encontro, á descuberta e á vivencia plena da cultura atlántica compartida. Viana do Castelo, orgullosa capital da cultura do Eixo Atlántico 2025, alicerza así un proxecto que honra e invoca o pasado, serve o presente e delinea con sensibilidade e ambición un futuro culturalmente sustentable e verdadeiramente inclusivo.